Qué ricos son los bistecoles fritidos con las patácolas. Carallo, como te atrácolas. Señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato un día máis. Son as 6:23 da tarde, estamos en directo cociñando como todas as tardes na Televisión de Galicia. E o único que vos pedimos sempre é que, por favor, seguídenos nas redes sociais, @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas, dúas institucións do mundo gastronómico e culinario de Galicia. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para ele. Como me gusta falar así de ben de Merch. Casi non colles aire, cando falas vas todo seguido. Porque son unha máquina de escupir palabras, verdad? Sí. Estás coitando. Chuspo palabras, Imaginas que me pagasen, o sea, un céntimo por cada palabra? Buah, sería moi rico. Mais aínda. Sí, máis ainda do que cobra. Sí. Mira que cobra pouco. Cuidado, Bueno, cuidado que cobra. atención, porque hoxe temos connosco a raíña das tortas. Ela, Ela, a raíña das tortas, como estás? Ben. Sí? Ben, sí. Quer dicir, cando chegamos ao ceo das tortas e está o San Pedro das tortas na porta, Madre mía. que lle hai que dicir? Todos os días. Nada, no? Espero que che Todos guste, os por días. exemplo. Pois Espero que mira, che vouche guste. dicir o que hai que dicir. Hai que ver o A Voltas co Prato e ver as propostas que nos trae xente como Julia da Estrada. Chamo Julia, vivo aquí na Estrada. Encántame a cuajada. Non a sei facer. Eu normalmente a compro xa feita. Si estes cociñeiros que tedes, que son moi bons, a ver si consigo que me orienten sobre o que podo facer. As pautas e todo, porque todo ten un proceso. Un saludo para todo o mundo. Mua! O meu amigo é pasteleiro, é pasteleiro, é pasteleiro. O meu amigo é pasteleiro. Bueno, neste caso a miña amiga Merche Rodal é pasteleira. Dicíanos, Julia, que quería callada. Que lle encanta a callada. Que é algo bastante típico do País Vasco, de Navarra, moi curiosos, cando vedes nese botiño así de barro, moitas veces era, de cristal tamén agora, bueno, pois, que lle gusta moito a callada. Don Xulio Mato, como experto... Boas tardes, Cañetas. Boas tardes. Alegro moito saludarte. Outra vez. Estás ben? Sí, estou aquí, cadeos a... Sí, a mí, sí. Dicía eu que, como experto... Sobre o que vamos facer? No, como experto en asuntos euskalduns, Sí, eres aquí, non? moi ben Eres o... pronunciado. Claro, perfecto, ben ali 2 anos, rapaz. Sí. Entón, como Non experto se pegou en Euskadi, que vas facer ti? Cuajada. Callada. Moi ben. Callada. É como se di en euskera, non sabes? Cuajada. Ti que... No, non sei como se di. Vale. Eu chamo de cuajada. Vale, moi ben. Vas facer callada tal cual. Vou facer unha callada tal cual, pero despois vou natunear un pouquiño. Vale, como te gusta a ti, non? Claro, a señora quere callada, fai. Julia quere Vale. callada, Julio fai callada. Unha cousa, é super típico, non, de Euskadi, quer É decir, supertípico. cómese moito. Sí. De sobremesa hai algunha época ou... No, bueno, en época de sidrería, sobre todo. Vale. Que acompaña o queixo, pero bueno, cómese todo ano. Todo ano as ovellas dan leite, todo ano se come. A ver cando me levas por ali, Cando A ver queiras. cando me levas e me enseñas. Sí, porque a última vez fuchi sin min. O sitio, porque non viñeches, ninguén che Sí. dixo que non Xa. viñeras. Señorita Deusa, ou señora Deusa das tortas, vas facer callada tamén? Callada de entroido. Callada de entroido. Home, estamos no entroido, vou eso. facer unha callada de O sea, entroido. que é unha callada que lle pos por riba que é No, chamas así. unha orella de porco. No, chamas así, callada de entroido. Eso parece falso. O cuajada de carnaval. Porque para, que pasa, non é daqui? Non, é Vale. típica de Granada. E chamase, teñen unha sobremesa que se chama cuajada de carnaval. Entón, eu vou facer unha callada de entroido. Vale, entón vamos facer unha sobremesa granaína. Yeah? Non? Sí. Que guai. Pois, señoras e señores, facemos callada. No a Voltas co Prato marchamos con Merchi Rodal, a deusa das tortas. Ela, fixades. Mira, Que a esbelta, miña que figura. callada faise con polvoróns. É un aproveitamento, unha receita de aproveitamento dos polvoróns do Nadal. Que- Febreiro, febreiro, Para. Vamos a ver. Que? Vas facer unha callada Sí, que leva polvorón. sí. É unha especie de torta que leva moitas cousas. E a base son os polvoróns que sobraron no Nadal. Pero a ver. Polvoróns, amendoados, eses doces que quedaron por aí por a casa olvidados. Pero pois leva aproveitamos. callada.
non leva callada. Chámase callada, pero non leva callada. A base de polvoróns e despois leva capas. Unha capa de crema pasteleira, outra capa de cabelo de anxo, outra de améndoas, outra de biscoitos destes empapados en leite cun pouquiño de viño doce. Atención, porque hoxe estánse cumplindo todos os estereotipos de Merche Rodal. Vai facer unha Torta torta. en capas! Vai facer unha torta. Que non ten Aromatizada. non ten nada que ver coa receita original do programa, e ainda por riba en capas. Si a hoxe estás na túa A salsa. lo loco. Estás na túa salsa. Vai levar cabelo de anxo, vai levar crema pasteleira, vai levar améndoas. Améndoas. Vai levar biscoitos, vai levar de todo. De todo. Guau. Canela. Temos que preguntarlle a invitada se lle gusta canela, porque senón Si, aquí hai o que... cabelo de anxo. Ah, A tamén. mellor non lle gusta. Tes razón. Claro, agora que nos diga, non, ningún polvorón. Non tardes moito... Ningún polvorón. non tardes moito en chamala, vale? Bueno, o que si voulle pedir á xente da casa que nos chame 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar e dicirnos, pois non sei, se vos gusta a callada ou se callades o leite pois, para facer queixo. Eu que sei, o que queirades. Chamade ao programa, decidio e, por suposto, recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, Merche Rodal. E 50 euros doutra. No que? No Voltas co Prato. No día de hoxe, Da televisión. da Televisión de Galicia. Está ben, está ben, está ben. Veña, vamos a deixar aquí a Merche machucando. un momento. O único que vou callar hoxe son os polvoróns no forno. 5 minutos a 180 graus. Vos coitaste ese chiste. Vos coitaste ese chiste que vai callar, dixo que iba a callar Os polvoróns. os polvoróns. Sí. Ainda se sigue rindo, ainda se sigue rindo. Bueno, Xulio Mato, Bueno, contame. pues vamos a ver. Primeiro, bueno, esto é outra cousa que te explico ahora, ¿vale? Vale. Leite a quecer, ¿vale? Temos que quentala a unos 60-65 grados. ¿Cómo sabemos eso? Cando empeza a fumear, ¿vale? Cando empeza a Cando fumear. empeza a fumear, cando vemos que empeza a fumear, Ah. está máis ou menos sobre esa temperatura. Pero vas facer callada de verdad, o sea, real, Sí, aquí. claro. En directo. Vale. Claro, mira, ten que ser un leite cru ou como moito pasteurizado, non pode ser un homogeneizado, non pode ser un UHT. Porque entón non calla. Non calla. UHT non calla. No. Pasteurizado ou leite fresco. O leite fresco. Vale. É dicir, muxilo o leite da vaca, Vale. Férvelo. férvelo, muxilo o leite da tua vaca. Sí. Da amarela. Todo te vendo. Múxilo. Todo te vendo. Eu teño un estilo que flipo. Sí, sí, ten que dar gusto. Estar muxindo a vaca. Férvelo, Claro. callada. No. Vas a Callo. farmacia e compras callo. Callo. Vale. O leite normalmente é de ovella. Vale, pero tamén podemos facer, neste caso vamos a facer de vaca, porque aquí en Galicia non é tan típico comer, é máis fácil de atopar. Ah, vale. Pero tamén hai ovellas aquí, yo. Pero non está tan comercializado o leite de ovella. No, o que topamos é o HT. Ti quérelo facer En Galicia de o que hai vaca. son vacas. Quérelo Eu facer quero de facer de ovella, pero non había leite. está. Todo trouxe de vaca. Vamos a facer de vaca, veña. Pesado. Cóntame. Bueno, entón mira, teño 3 vasiños aquí, vale? Vale. Dous grandes e un máis pequeno. Sí. Vale. Este bote vale 5 euros. E o leite, unos 3 euros. Pero danos para un montón de sobremesas, vale? Que leite compras ti, ó. Compras bo leite, Leite de ovella. Pero si ti vamos facer de vaca. Pero este de vaca, pero se fora de ovella. Pero quero explicar ben as cousas, Ai, la por madre. favor. Eu teño que ter unha paciencia contigo. No, o que tes é que explicar ben as cousas. Bueno, mira, eu vou ir un poquinho para aquí para que non me caia moito, vale? Vale. Mira. Total, que ten que ter o callo, hai que mercar o Isto é callo. unha cullería acordadevos de pequena mercar o callo. que se chama de moca, pero é unha cullería pequena de café, vale? Vale. O callo moi pouco. Unha Unha cullería. cullerita. Sí. Na máis. Eso é, unha cullería por vaso. Aí Vale, está, vale. vale? Mira que sinxelo é, Vale. Echamos isto, xa casi debía empezar. Ni leva azúcar, ni nada. Mira, o azúcar normalmente non leva nunca azúcar e acompáñase sempre de mel. Vale. Pero neste caso vamos a botar azúcar o leite para endulzar un pouquiño, aunque inda que os puristas non lles gusta. aproban, pero nos vamos a botar e vamos prescindir do mel. Vamos a facer un caramelo con azúcar, vale? Espera, isto ten que ver a convidade hoxe. Que pase, por favor, que veña con nós Julia da Estrada, un aplauso para ela. Hola, Julia, ven por aquí. Ven por aquí. Hola, Julia. ¿Qué tal? Como estás? De pie. Estás ben, sí? Xa ves da Estrada? Vengo de Lastra. Moi ben. E veño a ver que facedes aquí. Ven a ver se damos callado ou non damos callado o leite para facer a callada. Xulia Mira, Mato, Julia, eu conte. vouche dar o gusto.
Aquí teño leite que está a uns 60-65 graus. Non sei se se aprecia na casa, pero vos vedes que fumea un poquinho. Non se vai a apreciar, pero bueno, está fumeando un pouquinho. Non chega a ferver. Se acercamos a ebullición, a que ferva, temos que deixar que baixe a temperatura, vale? Non podemos botar tan quente, porque senón non matamos o cuajo. Entón, agora, con cuidado, vamos a ir botando sobre ese callo que temos aí. Vale. Vale, isto vamos a deixar a temperatura ambiente hasta que chegue a temperatura dun corpo con fiebre, vale? Uns 40 graus. Que o toquemos e non nos resulte quente. Vale. Bueno, 38-40 graus. Vale. E despois procedemos a enfriálo na nevera, vale? Antes non metemos na nevera, O sea, ten que baixar como 25 graus, ben. máis ou menos. 25 graus e despois é cando metemos na neveira. Eso é. Ahora, eu vou non mover, non deberíamos movelo, porque podemos facer que non funcione o callo, pero... Pero a él gustalle arriscar. Non é arriscar, é que senón vou non ter aquí no medio. Entón, agora vámonos olvidar dela hasta o final do programa a ver se conseguimos que empece a callar. Moi ben, ese caramelo que nos chiquei. Temos un caramelo que vamos a facer un cruxiente con él. Isto, mira, vámonos a facer. É simplemente un poquinho de agua e azúcar, vale? Sí, isto fixámoslo moitas veces, xa sabedes na casa, auga, un pouco de azúcar, dámoslle voltiñas. Esa está. Eso, vamos Julia, ti sabes, non? Non, home non. Home non, tío, home non. Faz Isto moitos sempre hai que caramelos. ter moito cuidado, vale? E se me preguntalle, faz No, moito... fago menos do que teño que facer, porque senón Ah, vai vale. un momento aquí Pero e isto todo... non... Xa te entendí, Non xa te engorda, entendí. Isto non engorda nada. Mira, gusta o caramelo? Sí. Gusta doce ou amargo? Si es moi dulce, no. Bueno, Prefiero que tire máis bien mira, amargo. así estaría cada vez, canto máis oscurece, menos 12, vale? Xa máis amargo se pon. O sea, que cuanto máis eso el produto... Canto máis rubio, Máis rubio? claro, canto máis rubio, menos amarga. Vale. Canto máis negro, máis amarga. Entón, eu penso que así, Que vamos a ben, deixar xa, mira. Sí, ule, ten razón, Julia, ule moi ben a receta. Vamos a estirar un pouquiño. É o que dicimos sempre, moito tino co Moito caramelo tiro co caramelo porque moito. queima moito, eh? Carai, sí. Claro, Entón, ahora queima vamos moito. a estirar un pouco. Vamos a estirar un pouquiño así, para que quede crocante. Isto é para facer un Vamos a entendo que intentar os tires que quede para como facer eso, que quede como un partir despois o cristaliño, crocante, eso non? é. Vale. Vai ser como un cristaliño de Sí. caramelo. Isto tamén o vamos a retirar aí a un lado para que vaya arrefriando. Moi ben. Vale? Pois- Cuidado que non vos quero queimar. Deixa por aí. Pois, Julia, esta é a proposta de Julio. Sí, moi interesante. Gustouche? Me gustou. Moi ben, pois Moita espera a ver a de gracias, Merchi. A ver como sale. Ai, a ver como sai. Imos ver a de Merchi Rodal. Ven Vale, comigo. de acuerdo. Ven comigo xa verás. Hola, Vale, Julia. hola, A ver, Merchi, ponte que aquí. tal? Veña. Mira, estou Merchi. facendo unha crema pasteleira. Vale. E teño no forno, pasaron os 5 minutos. Sí que pasaron, pero... Ai, que Pois ben. teño que sacar do forno Aí era isto. e o leite que está... Mirade isto, mirade isto. Abre aí. Traille Vale. pa aquí a Julia para que o vexa. Claro. Oi, Estes que son... ben a recende todo aquí, Deste lado. Que apuros me haces pasar. Deste lado recende moito, Aquí son os polvoróns que estiveron 5 minutiños no Simplemente el forno. polvorón. Sí, Desfeito, desfixo. posto aí, non ten lava máis, ni manteiga, ni nada. 5 minutiños no forno, entón todo a améndoa así saca moito máis o sabor. Ostras. E esta vai a ser a base para a tú nosa haces así, torta. tú haces así. Bueno, isto casi alimenta, verdad? Carai, Casi carai. alimenta. E Bueno, a esta hora máis. é verdad. Porque dicía eu que ule moito, porque Merchi estuvo aquí aromatizando o leite con que? Claro. Con laranxa. Con limón, con limón. Con limón. E notase, sempre dicimos, notase unha barbaridade. En casa Leva no, un pero aquí pouquiño sí. de reladura de limón aquí cos ovos. Aquí hai dúas xemas de ovo, 2 culleradas de azucre e 2 culleradas de fariña de millo refinada da maicena. Bueno, a idea de Merchi, Julia, é facer unha torta por capas, vale? Sí. Unha torta por capas que é unha receita de Granada. Eu teñoche que preguntar cal das dúas receitas queres que che pode gustar máis, tendo en conta que a dela vai levar crema pasteleira, cabelo de anxo, améndoas e demais. Gusta Mira. canela? ¿Qué? Gusta canela? Me encanta. Bueno, hombre. Incluso está en el yogur, le echo por encima, me encanta. Perfecto. Xa está. Ay, xa Además, está. aparte que es buenísima. Pois Canela es ti buenísima. cal crees que che pode gustar A máis? ver, las dos están muy buenas, las dos propuestas. Lo que pasa que una es más fuerte y la otra es Xa. más floja. Pero las dos, chapón. Xa. No, por eso digo que es más fuerte. Esta es más fuerte y esta es más ligera. Sabes que vou facer, Julia? Tens que ter cuidado co que lle pos por arriba despois. Voulle deixar a Julia que o pense ali na zona dos sufridores, vale? Despois Vale, chamámoste. de acuerdo. Un aplauso para Julia que está connosco. Na volta co prato da Televisión de Galicia. Bueno, señores, contámoslle cousa, Galicia, porque hoxe estamos metidos nun asunto case tan antigo como o mundo, porque hai miles de anos os nosos antergos precisaron darlle solución a un gravísimo problema. Como conservar o leite fresco que lle daban vacas, cabras ou ovellas. Pois, polo visto, alguén moi espabilado descubriu, seguramente por casualidade, que o cobizado líquido callaba cando gardaban nos estómagos de animal.
E así foi como empezamos a darlle uso aos fermentos de orixe animal. Queixos, requeixos, coalladas. Agora temos moitísimas variedades, pero todos se fan partindo da mesma lógica maravillosa. A coallada, en particular, é unha sobremesa con grandísima tradición na zona vasco-navarra. De sabor suave e textura delicada, é unha sobremesa moi cobizada, sobre todo cando se acompaña de noces e de mel. Como sabedes, agora é fácil atopala no súper, pero ben vedes que non é complicado intentar a versión caseira. Animádevos, a probar e, como sempre, contadio en @avoltascoprato. Estou moi interesado na proposta de Merchi porque nunca a vin. ¡Oh! ¡O combo! A esa mami le gusta el polvorón. Esa chica le gusta el polvorón. Esa mami. Eso es. E venres. Mira, Moi ben, É ben que ten 30 anos. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben, que ganas de ver o combo así de repente. Uah. mira, vouche explicar entón. Temos a base de polvoróns que estuvo no forno Ala. 5 minutiños. E temos a crema pasteleira que acabamos de facer. Crema pasteleira, recordamos ese leite aromatizado con limón. Que leva, Botáchelle un sí. pouquiño de un chorriño de vainilla, non? No, Ah, no, un perdón. reladura de limón. Reladura de limón. nada Dúas culleradas de azucre, dúas de fariña de millo refinadas e dúas xemas de ovo. Uf. Temos a capiña de crema, un poquinho máis, veña. Seguinte capa. Que estamos un Amendoas. pouco vasco-navarro andaluces, porque Xulio fai unha proposta moi típica do País Vasco e de Navarra, e, sin embargo, ela fai algo andaluz, de Granada. Sí, mira. Unha proposta de Granada. Cas amendas picadiñas ou van a ir enteiras, Sí, porque picalas... Porque ahora picalas non teño tempo. Si tiveramos tempo, picaríamos as amendoas. Non é o caso. Van a estar ricas igual. Vale, vale. Despois, unha capa fina de cabelo de anxo. Mentras Merchi bota as amêndoas grandes, sen picar, vamos coa Torradas, pregunta... torradas sempre. A pregunta de concurso. Como se chama a sobremesa, a receita que fai Merchi Rodal? Callada de entroido ou cuajada de carnaval. Vale, nos calquera das dúas. Si chama un de entroido, Granada. Eso. Ou cuajada de carnaval. 664 4834 19. Chamade a Voltas co Prato, temos 50 euros, estamos a venres. A xente que ao mellor quere ir cenar fora da casa, pedir unha callada de entroido, pois con eses 50 euros, aí vai. Quero darche un truco para o cabelo de anxo. Espera. Truco no a Voltas co Prato. Ahora. Vouvos a dar un truco para que o cabelo de anxo este todavía moito máis rico. É un cabelo de anxo comprado no súper. Se lle poñemos un chorriño de limón. É de bote o cabelo de anxo. Sí. Vale. Home, facelo na casa leva un traballo, sabes? Entón, Que sí, moi ben. un pouquiño de limón e un pouquiño de canela e está moito máis rico. Era para aquí a canela, vale. Tamén nos polvoróns hai canela, despois Vale, por riba vale. adornaremos tamén. O sea, este é un truco para que o cabelo de anxo de bote, Este é moito máis rico. o comprado, como diría meu irmão, do mercado, Sí? o do mercado, pois Saberá. para que quede moito máis rico, botamos un pouquiño de limón e É un canela. pouco, sí, limón, zumiño de limón e canela. Ah, e cambia a cor e todo, Sí? Sí. Vale? Bueno, recordamos que Merche está coas súas capas de felicidade, deixámola aí. Imos con... Imos con... Cuajá. Pero con quen dixe que ibas? É Con- que... Iba a decir que imos co que teño que ir por a obriga profesional. Por contrato. Por contrato, quer decir. O contrato dime Vaya que por teño Dios. que vir aquí e teño que vir. Bueno, pues mira, eu estou, mentras ti Ven. te queixas, eu estou picando aquí unhas galletas e aquí teño de dúas razas, válenos calquera, vale? Mirade, aquí están as calladas que estaba preparando Xulio, están Sí, baixando pasa de que están- temperatura, están moi quentes, Sí, eh. pero Esas botou o patas callo, están moi quentes. botou o leite e agora están perdendo temperatura antes de metelas na neveira, que vai ser cando as deixamos xa De sólidas. feito vamos a necesitar maxia, pero bueno. Claro, sí, porque neveira aquí non... No, nin temos neveira, nin temos tempo. Mira, estou, ahora piquei a galleta. Aquí teño un picadillo de amêndoa que Ah. dixo Julia que lle gustaba, entón vamos a cargar o doble do que lle pensaba botar. Queres que lle dé amendoas picadas a Merche? Mira, valle moi ben. Ai, non sabía. É Que que- quere? Noces picadas? No, ahora xa me lle meteu así, creo. Ah. Xa as meteu inteiras. As amendoas. Eu, que se faga falta, Necesitas algo? Nada, todo No, listo. Amendoa picada teño, Xa Queres está, xa amendoa está. picada, Merche? Queres? Sobrache? Sí, Sí, sobre lle home, Pois claro. despois un pouquiño para despois, sí. Home, moitísima. Bueno, vou recordar que isto é unha competición que ten que gañar un dos dous, toma, Bueno, Merche. pero eso igual. Gracias. Eso de Marcho, menos. marcho. Ah, no, espera. Pregunta de concurso. Queres facela? Sí, claro. Sí. Pois dille aí, José de Carballiño. boas Hola, tardes. José. Boas tardes. Sí, hola. Hola, José. ¿Qué tal?
Bien, bien. Como estás, José? Todo ben? Todo ben, sí, todo ben. A ver, que tempo tedes por aí polo Carballiño? Chove, vento? Chove un pouco, chove un Xa, pouco. bueno, sí. Nós padecemos aquí do mismo, en Santiago creo que igual, en Arzúa igual, en todos os sitios estamos máis ou menos igual. A ver, contanos, a ti gusta a callada ou non che gusta? Hombre, sí. Estupendo, sí. Sí, gustache? Sí, sí. Ah, mira, Pois, eu, por exemplo, non é unha cousa que teña así moi ubicada. Combina algunha que outra vez, pero non sei se me gusta moito ou non. Pues a mí Está sí. curioso. Hoxe probaremos. Hoxe probarei. Bueno, por 50 euriños, vamos alá. Como se chama a sobremesa que fai hoxe Merche Rodal? Callada de carnaval. Moi ben, moi ben. 50 euros que van para Gracias, o Carlos. Carballiño, José. Un bico moi grande, Gracias. vale? Buenas tardes. Veña, hasta loguiño, chao, chao. Xa fixen Mira, a Cañota pregunta. saca, así está. Ah, Esta vale. é unha capiña, na nosa callada, unha capiña de soletas molladas Que ricas. en leite cun pouquiño de viño do Porto. Oh, eso que é o toque definitivo. Sí. Sí. Agora, outra capa de crema pasteleira, esa vamos cuns pouquiños máis polvoróns e amendoas, vale? Moi ben, máis Rematado. capas nesta torta que está facendo Merche Rodal. Mentras tanto, vamos ver se fixo algo bo. Pois fixen maxia eu solo. Callouche. No, mira, esta está moi quente aínda. Poderá tocar Sí, que, sí. mira, toca. Ainda notas Sí, quente. sí, sí, está quente. Entón ainda non está a 38. Mira, Pero estas xa están. estes temos los Mira, callados. mira, estas xa levan un par de horas. Mira. Ah, isto hai que enseñar. Mira, aí. Como está xa callado? Que Vese? vexa, que Non vexa. sei se se ve aí Ves? esa diferencia. Sí. Vai callando pouquinho a pouco, calladinho. leite e callo. Na máis. Esta ten, bueno, un poquinho de azúcar que lle botamos o leite para endulzar, vale? Vale. Pero anai dos xogures. Moi fácil. Mira, hai unha... Vou ir montando, e mentras contex unha cousa, vale? Hai un leite especial para a ovella alá Navarra e País Vasco que ten un sabor a queimada e moita xente parece que cando come a callada está queimada. Como Porque- a queima, pero como se estivera queimado, dis. Claro, porque Non. é un leite como se estivera fumado. Por qué? Porque collían as pedras que rodeaban a fogata Sí. e metíanas no leite para quentala. Entón, a parte do leite que tiña contacto ca... Non chaman, ca Sí, pedra, coa queimábase. Vale, Entón, que curioso. Mira, como quedou o caramelo, parece cristal, Quedou moi chulo, Entón vamos a meter un poquinho de caramelo, Mira, pero que Merchi ten que ir ao forno, pois que vaya. Merchi, tens que ir ao forno ou non? No, eso estou no. acabando. Si queres vir a ver como remato, eso estou, Estou vendo a Xulio, o sea, aquí... Ah, vale, perdón. Si queres vou, pero bueno, en calquera caso voulle facer caso a Merchi, voute deixar aquí Sí. e vou falar coa invitada, vale? Moi ben. Veña, imos co público da Voltas co Prato, imos con Julia, Meu ven. amigo é Pasteleiro, é pasteleiro, pasteleiro. e o meu amigo é pasteleiro. Hola, Julia, como estás? Sentadas bien. Que chistes máis básicos e como me gustan, ¿Verdad que De sí? verdad, sí, Hombre, buenísimo. ¿qué ibas a hacer sin un No, chiste? no, é que son buenísimos. Bueno, a ver, como ves as receitas? A ver, lo que dije antes, las dos propuestas son buenísimas. Lo que pasa que uno está ya muy elaborado, lleva más cosas más concentradas, ¿no? Más contundentes. Sí. Más sustancia. A ver, las personas que están acostumbradas a eso, bien, pero yo soy muy de cosas muy ligeras. Moi Es lixeiras. como, por ejemplo, Ui, Julio. parecía que Merche Rodal No, ia en no, cabeza... teño que probarlo. No, xa. Despois xo digo. No, pero bueno. que parecía que ia moi destacada Merche Rodal, pero No, de si vai repente ben. dixeches. Xa vai... A min gustan máis cousas lixeiras. Bueno, E o mellor despois, por eso. Ao millor gustache, ao millor non. claro. Verémolo. No voltas co prato. Vamos a deixar Veña. aquí a Julia en 2 minutos. Chámote, vale, para probar? De acordo. E imos cos cociñeros. Veña, un aplauso para Julia. Gracias, Julia. Xulio. No, antes de que digas nada, pregunta de concurso. Con que dous ingredientes fai Xulio a callada? Leite enteiro e callo. O leite fresco. Pero non un vale. callo que teñades na mao, Non pensedes mal. Que chistazo, No, quero dicir, que se compra. Callo, con Sí, callo. Callo. Aí non, Leite... aí non po tamén, e despois Ah, podes... sí? Claro, aí non po. E despois podes tunealo como queiras. En este caso, caramelo, chocolate, frutos secos e galletas. Vale, ten moi bo aspecto, a verdade, é o que fixo don Xulio Mato. Con que dous ingredientes fai Xulio a callada? Leite enteiro ou leite cru e callo. 664-4834-19, chamádenos ao Voltas co Prato, queremos falar con vos e darvos 50 eurillos. E fixadevos que pedazo proposta deixou aquí don Xulio Mato, quides ver? Mirade para aí, pido un fortísimo aplauso para este home, artista, cociñeiro e amigo, don Xulio Mato.
Madre mía. Vai a cara as lágrimas. Faciliño, non? En plan, Moi botaxe sinxelo, de é moi chocolate, sinxelo. E se non simplemente... un mix. Claro, montei un poquinho de chocolate e simplemente... O sea, pero se non, isto con azúcar e con Moi mel... Xa é unha... Maravilloso, imos con Merche Rodal. A ver que nos conta aquí a nosa querida... Ai, estaba aí. Mira. Estábamos aí. Hola. A ver, Mira a ver qué eso, ver bonito. eso, ver eso. Mima. Mi madriña, Callada de Entroido, de Granada. Ai, de Granada. Feita por unha muller de Cangas, Sí. que é a mestra deusa das tortas. Hai moita amenda. Irmáns, despois de ver isto, o único que vos teño que pedir é un fortísimo aplauso para a deusa Merche Rodal. Bueno, moi ben, pois chegou o momento de que a nosa estrela do día, Julia, se levante e veña a probar, para que pido tamén un fortísimo aplauso. Un aplauso para Julia. Julia da Estrada ven probar, pedía callada, pedía cousiñas. Bueno, Yo por pedir, oye, aí está, ti por pedir que non sexa que este é o programa dos larpeiros. Cando queiras, a probar as dúas receitas, ai, sí. Callada de Xulio Mato, callada normal, natural, e callada de Entroido. Imos a Culleredo. Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Bueno, gusta a callada ou non? Sí, sí. Esa. A verdade é que sí. Ves? Pois gusta a todo o mundo, Como Dios manda. Sí, como debe ser. Bueno, por veña, por 50 euriños, con que dous ingredientes fai Xulio a callada? Con leite enteira e casa. Moi ben! 50 euriños que van para Culleredo. Aiches, Antonio, unha cousiña. A ti... Moitas gracias. De nada, de nada. A ti, o postre que está facendo Merchi tamén che dá curiosidade ou pasas deso? Sí, a verdade é que ten moi boa pinta, A verdade é que ten un Moi aspecto guapo. maravilloso. Eu nunca o probei, pero vai ser o seu primeiro día. Gracias, Antonio, un bico. Veña, un Caraviño, abrazo. chao. Gracias por chamar. Bueno, pois, Julia da Estrada, chegou o momento... Probache os dous? Están buenísimos. Ah, vale. Espera. Julia da Estrada pedía callada. Saleu unha rima sin querer, pero saleu. Ben. Despois de probar as dúas receitas, Julia, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Merche, engañoume porque... Pois, espera. Merche, Merche, porque Merche. despois de que o probei noto o sabor do limón. É refrescante. Se ha dicho. Merche Rodal! Adeus das tortas! Aí está esa victoria de Merche Rodal no día de hoxe, señoras e señores. Nós rematamos a semana con dous postres e un pouco doces para alegrar a fin de semana. Vémonos o luns con máis receitas aquí no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao.